Boas tardes a todos e a todas. Gracias por estar aquí un luns máis. Queremos empezar a rolda de prensa cunha cuestión temática que afecte aos galegos e galegas como cada luns, ou polo menos procuramos que sexa así, porque é a nosa máxima prioridade, a parte das cuestións políticas de carácter xeral e as cuestións relacionadas cas organizacións, a nosa prioridade é falar dos problemas da xente e da súa solución. Entón está con nós o noso compañeiro Juan Gómez, responsable de área de Agricultura e Gandeiría de Podemos Galicia. Despois dun tempo, dende que entrou en vigor, ven a facer unha valoración do contrato lácteo, como afecta aos gandeiros da zona e as explotacións gandeiras que, como sabedes, dan tantos postos de traballo e tanta riqueza aos galegos e galegas. Ben, boas tardes. Dende Podemos Galicia, chegados a este punto no que xa levamos un tempo suficiente coa experiencia do contrato lácteo nas gandeirías galegas, queremos facer un balance para ver se foi ou non efectiva a súa implantación. Os gandeiros non teñen ningunha capacidade de negociación co contrato lácteo, nin de precio, nin siquiera de cantidades a producir. Os contratos son un trágala que se deben aceptar ou non saber onde teñen que colocar o leite o día seguinte. Dicimos que non teñen capacidade de negociación porque, a pesar de que os precios en moitos casos están ligados a variacións de índices de referencia, vemos que estes índices chegan incluso a ser manipulados polas empresas, polas industrias, e son artificialmente mantidos hacia a baixa. É dicir, estánse firmando contratos no que o precio baixo está moi baixo e as industrias, a base de complementos que poden poñer e quitar cando se lles antoxa, manipulan os precios como elas queren. É dicir, non teñen os gandeiros ningunha seguridade de como van cobrar o precio dentro dunhos meses, a pesar de ter un contrato que incluso pode ter unha duración dun ano. Tampouco teñen capacidade de negociación sobre as cantidades a producir. Un gandeiro pode ter capacidade para ampliar a súa produción e a industria incluso o pode penalizar se nun mes determinado sobrepasa a produción que ten asignada nese mes, co dificultoso que resulta para esa explotación. E incluso nos estamos atopando en Galicia con algunha industria que está penalizando os aumentos de produción en Galicia, penalizando gravemente en precio o sobrepasamento nesa produción e, en cambio, noutras zonas do Estado está premiando con hasta 3 céntimos por encima do precio do leite para incrementar a produción. Está favorecendo o aumento de produción noutras zonas, esa mesma empresa en concreto. Dentro dos contratos, como xa comentamos, hai fórmulas inintelixibles. Moi poucos gandeiros poderán descifrar cal é a fórmula que lles di o precio co que van cobrar. Incluso se divide o leite en leite A e en leite B, non é o leite B que se podía pensar antiguamente, senón que é outro tipo, o mismo leite que se paga a un precio distinto, e un deses precios pode chegar ahora mesmo a estarse pagando a 24 céntimos, moi por debaixo dos custes reales. Ese leite B, digamos, sirve para compensar o precio final do produto, ainda que no leite A, que pode ser un 75%, se paga un bon precio, se o leite B che paga moi por debaixo, a media vas a ser un precio moi pequeno. Hai un vello tema tamén que se segue dando, e non por eso queremos deixar de seguir denunciando, é que ataño o Tribunal de Defensa da Competencia. E é que como é posible que en Francia se este pagando leite moi por encima do que se paga aquí e ese leite se poda colocar nun mercado que en teoría é libre. En teoría, se un precio se paga en Francia moito máis que aquí, hai que pagar o transporte hacia aquí, e resulta que poden vender cando o leite de aquí págase moitísimo menos e costa colocalo, pois creo que o Tribunal de Defensa da Competencia tería que tomar medidas porque aí se pode estar dando un caso de dumping. E, por último, facer un chamamento tamén de apoio ás granxas cunícolas porque están cobrando o precio do seu produto, o cuello, 20 céntimos por debaixo dos precios de produción. Se o pasado goberno non deixou caer os propietarios das autopistas porque eran deficitarias, non estaría de máis que se lles botaron a mao a xente que non é que pretende enriquecerse, se o único que pretende é que lle paguen dignamente o fruto do seu traballo. Moitas gracias. Sí, despois.
Pois no que a min respecta, quero aproveitar esta rolda de prensa para, en primeiro lugar, denunciar o que pasou no pasado pleno, que foi a mordaza imposta polo presidente da Cámara, o señor Santalices, co respaldo de todo o Grupo Popular, a liberdade de expresión e a capacidade política que temos de xeito legal as representantes políticas elexidas polos cidadáns e cidadánas en Galicia de expresar as valoracións políticas e de decir a verdade. Se intenta censurar e amordazar aos deputados e deputadas da Cámara de que digamos a verdade. Unha verdade que, ademais, é un clamor a gritos, a berros, que se quere ocultar nun cerco informativo que xa está sendo denunciado, ademais, a nivel estatal por outros medios, con toda a solidaridade e cariño do mundo hacia os traballadores e traballadoras, principalmente da radio e da televisión galega, que están sufrindo presións e que están sufrindo por parte da dirección da Canle unha intromisión e case unha persecución para poder facer o seu traballo de informar con libertad e verdade o que está pasando, e que están toda a nosa solidaridade, apoio e a nosa repulsa hacia non deixarlle desempeñar o seu traballo e decirlle a verdade aos galegos e galegas. Algo que se denunciou e que ten toda a nosa admiración e apoio por con valentía frente á maioría absolutista do Partido Popular que exerce con man de ferro tamén nos medios de comunicación para construir un relato falso e un relato de engano aos galegos e galegas que se están revolvendo, igual que na canle pública a nivel estatal, para que a xente saiba o que está pasando. Vos sabedes que o martes pasado a mí se me chamou a orde por decir que o Partido Popular estaba condenado por corrupción e o señor Santalices alegou que había un informe que el solicitara aos letrados, despois se repiteu a xogada, aínda que foi moito máis agresivo, se podes ver nos vídeos do Parlamento comigo, que ca propia compañeira da oposición, Ana Pontón, e se fixo unha xuntanza de urxencia na cal el dixo que encargara un informe do cal nadie sabía nada, ademais que a día de hoxe nadie coñece ni nadie viu. Entón, en primeiro lugar, denunciar a nosa, o noso absoluto rexeitamento a estas prácticas de censura e de mordaza nunha institución democrática, o uso abusivo das maiorías absolutas, o uso e instrumentalización das institucións por parte do Partido Popular a súa maioría absoluta, neste caso no Parlamento galego, non deixar de decir cousas que se din noutras cámaras, para empezar no Congreso dos Deputados, incluso con homólogos como a él, como a señora Ana Pastor, donde non se censura ni se chama a orde a quen di unha verdad, a día de hoxe que o Partido Popular está condenado por corrupción. Entón, polo tanto, nos vamos a situar en frente das mordazas e da censura. E para iso, en vista de que a súa xustificación foi que el tiña un informe, tanto a compañeira Eva Solla como eu mesma, deputadas do Grupo de En Marea, viñemos de registrar hoxe no disposto ao beiro do regulamento da Cámara, solicitar un informe dos servizos xurídicos da Cámara que conteña as expresións que se poidan empregar no debate parlamentario en relación á sentenza da Gürtel. Entón, informar que nós vamos a tomar accións e que non vamos a deixar que nos amordacen, que non vamos a deixar que nos censuren e, polo menos, que nos expliquen en base a que están censurándonos e amordazándonos, porque non nos permiten facer legalmente nin con liberdade a nosa labor na Cámara e a nosa labor para que fomos elixidas deputadas e deputados nesta Cámara principalmente, que é onde a nos afecta e onde nós temos que opinar. E máis, o propio, como xa lle dixen ao señor Santalices, o propio Joaquín Bosch, voceiro ou portavoz de Xuíces para a Democracia, ao día seguinte do que pasou no pleno galego, volveu a declarar públicamente non só que o PP está condenado por corrupción, senón que o que se fixo no Parlamento galego é inconstitucional e vai contra a liberdade de expresión. Algo que é moi grave e sin entrar que incluso entrou a valorar o presidente Santalices e acusar a Cámara catalana de mordaza e de casi perseguir a letrados. Entón, creemos que xa estamos nunha situación de excepcionalidade con respecto ás liberdades xa incluso dos cargos públicos que non se pode consentir. Entón, nós vamos a defender a nosa liberdade de decir a verdade e de poder facer a nosa labor como deputadas e deputados, como cargos e representantes da cidadanía, que para iso nos elixiron e temos un réximen garantista que nos ten que facilitar que poidamos desenvolver a nosa labor fronte a que non está feito a pensar que as institucións son o seu cortixo, que son da súa propiedade, que son a súa leira particular e que poden facer e desfacer como consideren axeitado. Entón, se vamos a facer algún tipo de actuación máis, vos iremos informando, pero de entrada solicitamos un informe para que nos digan que expresións podemos utilizar
para falar do caso da Gürtel e máis porque hoxe saberedes que sale unha nova sentencia da Gürtel, neste caso para o PP valenciano, donde outra vez os volven a condenar por financiamento ilegal e, polo tanto, por corrupción. Ahora, se queredes facer algunha pregunta tanto ao compañeiro Juan como a min, pois abrimos o turno de preguntas. Carmen, respecto ao informe que solicitastes, hoxe os servizos xurídicos da Cámara, entendo. O que vos dixen, pois sería... Sí, aos servizos xurídicos, o mismo que fixo o señor presidente, pois Eva, como membro da mesa, e eu como deputada afectada, pois solicitamos un informe para nos enterarnos, entón, do que é legal e non legal para facer a nosa labor parlamentaria no respecto á corrupción do PP, a sentenza da Gürtel que condena o Partido Popular por corrupción. O registramos hoxe. Bueno, pois sí. Está todo o mundo tan calado. Que onte Villares dixo o feiro do seu grupo que non se poderían decidir a 600 kilómetros o nome das candidaturas municipais. Que sabe o que dicir respecto? Eu creo que se parte dunha premisa absolutamente errada. Eu o podo repetir todas as veces que sexa necesario, pero nada vai a cambiar. Eu creo que decir que se decide en Madrid o que decidiron máis de 6.000 inscritas en Galicia, inscritos e inscritos en Galicia, non en Madrid, Galicia. 6.000 inscritas, ademais, de maneira desglosada por concellos. Concello a concello se preguntou aos inscritos e inscritas de todos os concellos e das 4 provincias galegas como nos presentamos ás municipais. E, falando de inscritas, a última consulta en Marea 700-800, Podemos Galicia máis de 6.000, pois eu non vexo Madrid por ninguna parte, vexo inscritas en Galicia. E iso é o que teño que contestar, que aquí deciden os inscritos e inscritas que son galegos e galegas, cun empadronamento e un censo aquí, e repito, concello a concello. Bueno, pois moitísimas grazas por estar aquí un luns máis e vémonos para a seguinte.